Pois para aqueles que lograron o seu obxectivo, conseguiron esa nota que desexaban, pois poden celebralo, por exemplo, cun petisco, porque hoxe é o Día Mundial das Tapas e aproveitamos pois para coñecermos a aplicación móvil que xira arredor delas. O obxectivo é axudar aos usuarios a que poidan probar novas cousas. É máis que coñecida a boa zona das tapas de Lugo. En céntricos locais coma este ofrecen, por exemplo, tomates con mozzarella, patacas bravas ou carrilleiras. E todo totalmente de balde, pero a veces non damos co sitio. Por iso dúas emprendedoras van lanzar unha aplicación móvil para encontrar os mellores locais da cidade. O que comezou como un proxecto de fin de estudos é xa unha realidade e a chamada comunidade do tapeo achegará todo tipo de información útil tanto para veciños como para visitantes. Acompañadas dos seus mestres de Mercadotecnia do Centro de FP das Mercedes, Victoria e Alba preséntanos o seu proxecto de fin de estudos. Céntrase nas tapas e a idea xurdiu da experiencia de Alba cando chegou de Porto do Son a Lugo. Yo lo primero que hice cuando me habló de las tapas fue buscar en internet. Yo creo que es algo que haríamos todos. ¿Cuáles son las mejores tapas en Lugo? ¿Cuáles son los locales con mejores tapas en Lugo? Y no aparecía absolutamente nada. Como as tapas son para desfrutalas, apostaron por levar a idea á práctica e van lanzar unha app para analizar todos os bares de tapas de Lugo e que cada quen escolla o que mellor se lle adapte. Se van a recoger todo tipo de datos, por ejemplo, si tienen terraza, si a lo mejor es apto para ir con animales, si tienen opciones veganas o vegetarianas, y que eso esté al alcance de la gente y que pueda ya decidir un sitio en concreto para ir. Lo que queremos crear es una comunidad. Hay influencers de todos los sectores, de moda, de real food, pero no hay un influencer de me gusta ir a tomar algo y lo quiero disfrutar. Entonces queremos crear esa comunidad del tapeo. Y todo estará disponible a partir del 1 de julio. Á tradición das tapas de Lugo súmase agora a innovación e o emprendemento destas mozas que buscan axudar a un sector castigado coa pandemia. Al ser un sector que se ha visto muy afectado y al final pues es uno de los que mueven la economía del país, pues vemos que es el mejor momento de darles esa ayuda y darles visibilidad. O bo traballo delas e a boa man dos cociñeiros fai honor ao dito «é pra comer, Lugo».